Ola, moi bons días, benvidos. Meu nome é María Viña, en nome do Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía, doulles a benvida a esta sesión das Xornadas Salud da Ciencia sobre pensamento científico e xénero. Grazas á Deputación da Coruña, personificada en Xosé Luís Penas Corral, moitas gracias, Deputado de Patrimonio e Contratación, por esta iniciativa tan necesaria. Gracias a Silvia e ao equipo técnico que permite que nos vexan tamén das súas casas e a moitas compañeiras e compañeiros que traballan con cariño para que estas iniciativas cheguen a bo porto. Nesta terceira sesión falaremos da fenda de xénero na divulgación científica nas persoas consumidoras de ciencia, de como seguir facendo ciencia e informando dela á sociedade, pero dun xeito mellor. Da man de Maite Vence, Isa Loureiro e Paula Otero. Maite Vence é fundadora e directora de Observer Science Stories, a primeira certificación en turismo científico a nivel internacional, baseada na promoción, xestión e planificación de destinos turísticos vinculados á ciencia. Moitísimas gracias pola parte que nos toca aquí no Muncita Coruña. Tamén é xornalista científica, escribe para diversos medios de comunicación galegos e nacionais. Puxo en marcha a sección de turismo científico do portal Gciencia. Estou segura de que a coñecedes, pero se non animo vos a vela porque a verdade é que é maravillosa. Destinos de Ciencia, da que foi coordinadora e redactora. Tamén contamos con Isa Loureiro, licenciada en Deseño pola Universidade de Aveiro, en Portugal. Dixéronme que és moi inquieta, sempre intentando incluir a ilustración en moitos dos seus proxectos, e ao final, atopou a ilustración científica. Tamén moitísimas gracias pola parte que nos toca, porque, tes traballos maravillosos. Hoxe en día colabora como ilustradora científica médica na Axencia Homograma, é directora creativa independente, crea ilustracións científicas e de divulgación dirixidas a adultos, a nenos. Como un exemplo, El cerebro humano, explicado por el Dr. Santiago Ramón y Cajal, escrito por el Dr. Pablo Barrecheguren. En 2021 recibiu o Premio Junqueda na categoría de Ilustración Científica coa ilustración Aneurisma cerebral. Por último, temos a Paula Otero, que é graduada en Ciencias Biomédicas e actualmente traballa como investigadora predoctoral no grupo Genomes and Disease do CIMUS, na Universidade de Santiago de Compostela. Neste momento estás inmersa nun traballo de investigación, gracias por dedicarnos tempo, en analizar os mecanismos que empregan os virus para causar cancro en humanos. Todo o noso ánimo para que vaya todo moi ben. Ademais, Paula participa en 2 proxectos de divulgación científica, Ciencia e Tal, que é unha iniciativa da plataforma Twitch, que realiza xunto co seu compañeiro Iván Varela. Tamén, CIMUS Podcast, un programa de entrevistas a investigadores do centro, no que, cando é posible, tamén colaboran asociacións de pacientes. Xa están presentadas, teño que deixarles falar a elas porque as que veñen a escoitar. Moitísimas gracias por estar aquí, esperamos que disfruten da xornada. Gracias. Hola, bons días. Moitas gracias por esta presentación tan halagadora. Creo que me vou sentar, entón, para facer a miña. Ahora. Bos días. Outra vez máis. Moitas gracias á Deputación de Coruña por organizar xornadas como esta tan interesantes, tan necesarias, onde as mulleres, a ciencia, a divulgación,
son un trío perfecto para falar un pouco de como se desenvolve a sociedade e esa parte tan importante que somos as mulleres e, bueno, ás veces as dificultades coas que nos atopamos a hora de emprender negocios ou de emprender proxectos ou dedicarnos á ciencia. No meu caso, eu vou facer unha presentación do meu traballo, da miña empresa. Eu son unha emprendedora, como se soe dicir. Creei Observer no ano 2017 e, bueno, Observer é unha plataforma, un selo de calidade vinculado ao turismo científico. E o que vou explicar nesta presentación é un pouco que é o turismo científico, porque tamén hai certas dúbidas con respecto a ese concepto, e despois falarei un pouco de Observer e os proxectos nos que estamos traballando actualmente. E, bueno, vai ser un pouco do que trate nesta presentación. E despois, creo que falaremos cas demais poñentes un pouco das nosas dificultades ou, con respecto ao noso traballo e como nos influiu o feito de ser unha muller, de ser mulleres. Entón, o turismo científico, para quen non o sepa, é un concepto, un paraugas que abarca unha serie de actividades turísticas. É un tipo de turismo cultural, pero que ten unha dimensión científica. Abarca actividades tan variadas como turismo astronómico, como turismo xeolóxico, ornitolóxico, etc. Facer turismo científico, seguro que todos os que estamos aquí fixéstedes turismo científico moitas veces, porque todos visitamos un museo de ciencia como este, un xacemento arqueolóxico, un xardín botánico, un xeoparque ou fixemos actividades relacionadas con medio mariño, por exemplo, ou con outras moitas cousas. En realidade, turismo científico, casi a ciencia, a interpretación que se fai dos recursos turísticos sempre está basada en investigacións científicas. Alguén tivo que estudiar esos lugares para que despois outras persoas non lo expliquen. Entón, o turismo científico vai un pouco diso. Observer é o primeiro selo de calidade que se coñeza, que existe a nivel internacional, basado precisamente na posta en valor de destinos de ciencia. Nos o que pretendemos con Observer é dar visibilidade a patrimonios turísticos ligados á ciencia, algúns máis coñecidos que outros, e outros como poden ser os museos, museos de ciencias naturais, museos de ciencia e tecnoloxía, que digamos que están xa máis cercanos á ciencia e que son máis coñecidos porque están en entornos urbanos. Pero, aparte diso, nos o que facemos conectamos a oferta ca demanda e de destinos de turismo científico. O usuario, nos temos unha plataforma, aquí, como para non desviarme demasiado das miñas diapositivas, o tipo de destinos turísticos que podemos certificar en Observer van desde os parques nacionais, as reservas da biosfera, a parques naturais, xeoparques, xardíns botánicos, rutas, itinerarios, parques arqueolóxicos. Todos este tipo de destinos que aparecen en esta diapositiva poderían ser ou poden ser destinos de turismo, son destinos de turismo científico e poden ser destinos de turismo Observer. Moitos deles, esta tipoloxía de destinos está incluída na nosa plataforma. Temos casi todos os que aparecen aquí, hai algún, polo menos, algún exemplo certificado por nós. Neste momento, que podemos atopar en Observer? Neste momento, podemos, o usuario que se achega á nosa web, pode atopar destinos turísticos, actividades, experiencias e servicios como hotéis, restaurantes vinculados a esos destinos turísticos. Neste momento temos certificados máis de 250 puntos de interés en España, 250 destinos turísticos Observer, tamén itinerarios, actividades, e ofrecemos tamén na nosa plataforma información especializada para estes viaxeiros sobre estes destinos, enfocada desde as temáticas científicas nas que ese destino turístico teña máis, poña o foco máis intenso. Ao mesmo tempo, tamén ofrecemos actividades directamente para ser reservadas desde a nosa web.
Estos son algúns exemplos. Hai unha cousa que nos gusta moito porque nos facemos promoción de destinos turísticos e entón hai algo que nos gusta moito e é dedicarlle, darlle bastante importancia á imaxe de promoción destos destinos. Cando certificamos un destino turístico, pois o que facemos é crear un selo de calidade específico para ese lugar. Temos moitos exemplos, como aquí en Coruña, por exemplo, neste caso, o Pazo de Mariñán, que está aí abaixo, ou algúns museos científicos que forman parte da nosa rede tamén de destinos certificados. Tamén temos algúns xardíns botánicos con actividades relacionadas coa Ruta da Camelia, por exemplo, o Pazo de Mariñán, a Finca Areiro, o Castelo de Soutomaior, que están incluídos dentro da Ruta da Camelia de Galicia e que están certificados por nós. Nos gusta, como digo, traballar na promoción a nivel tamén visual e traballamos moito con Isa Loureiro, que falará despois de min, que é unha ilustradora científica, como xa se explicou antes, e fai para nós algúns destos pósters ou ilustracións científicas ou ilustracións destos destinos turísticos para facer promoción. Son moi bonitos, axudan moito a dar a coñecer esos lugares. Algúns lugares son máis coñecidos que outros, pero nós o que intentamos facer é poñer en valor todos estes lugares e dar a coñecer destinos que ao mellor non están na rede principal de destinos turísticos que a xente coñece ou visita. Tamén temos dentro dos nosos destinos Observer o Parque Nacional das Illas Atlánticas, que está certificado por nós. Foi o noso primeiro destino Observer. A verdade é que foi un traballo moi interesante e foi todo un reto para nós ao principio. Porque, nós cando certificamos un espazo, todos os espazos son distintos. Non é o mesmo certificar un parque nacional que un museo científico, que un xardín botánico. Entón, nós o que facemos son auditorías científicas a cada un destes espazos. As nosas auditorías abarcan aspectos desde relacionados coa xestión, coa divulgación, coa comunicación e sobre como se xestiona ese destino turístico, como se crean estrategias alrededor desos destinos turísticos. Entón, nosa parte de certificar, digamos que tamén a Observer o que fai é axudar a estes destinos a crear unha estrategia ad hoc específica para que desenvolvan contidos adaptados aos perfis de visitantes que máis lles pode interesar atraer e tamén que fagan unha promoción e unha creación de unha estrategia, que construan un modelo axeitado aos seus recursos naturais ou culturais que queiran poñer en valor. Entón, digamos que un parque nacional é como un espazo protegido por excelencia e para nós, cando certificamos, cando empezamos con isto, certificar o Parque Nacional foi todo un reto para nós e, un traballo do que estamos moi orgullosos porque, digamos que é un espazo moi grande, formado por, no que o turismo científico é, como dicía antes, abarca e agrupa moitas temáticas científicas distintas. A nosa análise para facer a auditoría durou varios meses, foi un traballo moi interesante do que aprendemos moito e creamos unha estrategia de turismo científico para o Parque Nacional. É dicir, digamos que o turismo científico combina perfectamente esas dúas patas que son o turismo e a conservación do espazo natural. Temos que ter en conta que os espazos naturais non son museos os que non podamos tocar, é dicir, hai que convivir un pouco a actividade económica e turística, en moitos casos, con esa actividade de conservación. E para iso é necesario crear un modelo sostible e que sea realmente, digamos que serio, porque hai moitos recursos que son fráxiles. E entón, un pouco o noso traballo consiste niso, en buscar cal é o modelo perfecto de conservación dos recursos naturais e de desenvolvemento económico a través do turismo. E, iso facémolo no Parque Nacional, pero tamén en outros espacios que certificamos, como o Xeoparque Montañas do Courel, ou, por exemplo, algunha reserva da biosfera, como pode ser as Montañas de Ancares, que tamén foron outro proxecto bastante grande, no que traballamos durante un ano,
bueno, pois tamén supuxo un reto para nós para facer esta análise, esta auditoría para certificar estes espazos e crear tamén para eles pois esa estrategia máis axeitada para desenvolver pois un modelo que, bueno, que puxera en valor todos os recursos turísticos, todos os puntos de interés que hai nestes espazos que son moi variados e, bueno, e todos conviven, tanto aqueles recursos relacionados coa historia, iconografía, coa arqueoloxía, como aqueles recursos máis relacionados coa xeoloxía ou astronomía, ou, bueno, en xeral, aqueles recursos da natureza. Entón, bueno, pois un traballo que nos costou o noso, pero tamén do que estamos orgullosos e para o que creamos contidos. Tamén outra das cousas que facemos é crear contidos, é dicir, facemos guías de viaxe adaptadas tamén en función dos espazos que certificamos, creamos rutas e creamos esos contidos específicos contando as cousas desde o punto de vista da ciencia que hai detrás desos recursos turísticos que moitas veces todos coñecemos ou todos visitamos, pero que tal vez, o mellor, nunca nos explicaron exactamente algunhas cousas que estamos acostumbrados a ver diariamente e que, bueno, pois o turismo científico que fai é dar unha interpretación dese patrimonio cultural ou natural, bueno, pois que nos axude a comprender por que é así e non de outra maneira, por que esas rocas están así, por que esa vegetación está en ese espazo concreto ou por que evolucionou desa forma. Entón, o que fai a ciencia, neste caso a divulgación aplicada ao turismo, pois é explicar un pouco todo iso. Entón, por agora temos moitas, creamos contidos para todos os nosos destinos, é dicir, como dixen antes, hai máis de 250 destinos certificados actualmente registrados na nosa plataforma, aos que para todos eles creamos contidos, pero hai algúns casos concretos nos que estes contidos se converten en guías turísticas, en guías de viaxe, como é o caso, por exemplo, das montañas de Ancares e Courel, unha guía basada en 6 roteiros temáticos, un roteiro de historia, outro de xeoloxía, outro de botánica, outro de ecoloxía, e, bueno, unha guía que está na nosa web para descargarse e que, bueno, ten moitas descargas e parece que está sendo moi útil para a xente que quere coñecer Ancares e Courel, pois de outra maneira. Tamén temos unha guía como esta de León tiene química, que explica un pouco, fai un percorrido pola cidade de León, a través de varios destinos que son para a xente de León habitualmente destinos turísticos normais, pero que nos, lle damos unha volta de tuerca máis, digamos, explicamos, esos destinos, esos lugares, teñen bastante que ver ca historia farmacéutica e química da cidade de León. Entón, a xente agora ten a sorte de coñecelos desde outro punto de vista, relacionado coa historia da ciencia. E tamén temos outra guía sobre as baterías militares de Ferrol, que, inda que pareza unha temática moi alonxada da ciencia, pois non é tanto. Aparte de que está explicado tamén o entorno natural de onde están situadas todas estas baterías, empezando no Castelo de San Felipe, a historia tamén é unha temática que require investigación e, polo tanto, para nós é turismo científico, todo aquilo que sexa explicado a través da historia. E entón, esta é unha guía tamén que se presentou en verán e que tamén está tendo moito éxito e moitas descargas. E, últimamente acabamos de presentar fai unhas semanas esta guía de Ordes a Conciencia, que é unha guía turística pola comarca de Ordes e tamén explica moitos destinos turísticos desde o punto de vista da arqueoloxía, da xeoloxía e da historia da minería, que na comarca de Ordes ten moitísima importancia e modificou toda a súa paisaxe e cambiou socialmente a súa sociedade dunha forma moi notoria. Entón, todo iso, esa parte industrial, tamén está explicada nesta guía. Tamén temos outros proxectos fora de Galicia, como pode ser este, que é unha ruta de 40 destinos de ciencia pola provincia de Zaragoza, e tamén están
explicados por temáticas científicas. Son moi variados, hai de todo, desde rutas, desde destinos ornitolóxicos hasta a observación de outro tipo de fauna, destinos relacionados coa enxeñería, coa hidráulica concretamente, botánica, bueno, como vedes, hai de todo, son 40, así que é unha ruta, Zaragoza é unha provincia moi extensa, e bueno, tamén outro proxecto que foi un verdadeiro reto, para o que creamos tamén pequenas fichas por cada un destos 40 destinos. É un proxecto que se presentará agora en breve. E agora estamos traballando neste proxecto que é moi interesante porque, bueno, o Camiño de Santiago é un destino, bueno, son múltiples destinos, parece que é un proxecto que podería estar moi vinculado a temas só relixiosos, espirituais, pero non, o sea, nós o que estamos facendo agora con este proxecto que presentaremos en febreiro, pois é tamén explicar e crear unha guía de viaxe un pouco para peregrinos curiosos, como lle chamamos aí, e que explica todos os tramos polo que pasa o Camiño francés e o Camiño de inverno, tamén destacando aqueles puntos de interés relacionados con algunha temática científica e para que o peregrino non se escape, é dicir, que tamén se poden explicar as cousas desde moitos puntos de vista e este é o punto de vista da ciencia do Camiño de Santiago. Está estruturada por tramos, é dicir, que calquera peregrino pode collela e utilizala como guía de cabeceira para facer o seu percorrido, neste caso por Galicia, e, bueno, non perderá ninguna información relacionada co camiño e a maiores terá moita información de carácter científico a nivel de espazos naturais, espazos arqueolóxicos, xeolóxicos, ornitoloxía. Bueno, digamos que é unha guía para disfrutar do camiño dunha forma máis integral. Estes son algúns dos proxectos que nos desenvolvemos nos últimos 2 anos, máis ou menos. E, bueno, entón, todo iso axuda a que nós agora podamos ofrecer unha oferta de turismo científico cada vez máis extensa e que, bueno, cada vez imos sumando máis e máis destinos, máis actividades e máis viaxeiros que consultan a nosa páxina para facer un tipo de turismo un pouco máis con máis contido que o que pode atopar en outros sitios. Entón, como dicía antes, temos actividades de turismo científico, temos outro tipo de servizos asociados tamén a estas actividades e tamén ofrecemos a esa parte máis loxística, que pode ser todo isto que é a restauración, aloxamento e os servizos. A parte de todos estes contidos anteriores, que xa, lóxicamente, son máis propios do que o turismo científico que estos máis relacionados ca loxística. Como decía, nós creamos Observer no ano 2017 e, bueno, a verdade, desde o ano 2017 ata agora fixemos moitísimas cousas e traballamos moito, a verdade, porque ter máis de 250 destinos na nosa web certificados e cos que traballamos, iso require moito traballo tanto de promoción e de búsqueda de proxectos. E, bueno, este é un pouco o resumo dende o 2017 de todo o que fixemos. Bueno, máis de 50 guías de viaxe, tamén damos formación para guías de turismo, temos guías propios, guías Observer, para os que tamén formamos, e neste momento hai máis de 100 alumnos formados como guías Observer. Cada un desenvolve, algúns traballan directamente connosco en algúns destinos aos que nos xestionamos as súas actividades e outros desenvolven actividades pola súa conta e crean tamén actividades de turismo científico. E, bueno, aparte disso, tamén escribimos durante todos estes anos moitos artigos sobre turismo científico. Como decía antes na presentación, eu puxen en marcha, xunto con G-Ciencia, a sección de turismo científico Destinos de Ciencia, que se chama así, de G-Ciencia, e empezamos, financiada pola Diputación de Pontevedra, de Coruña, perdón.
e coa que empezamos realmente a facer divulgación e promoción dos destinos de ciencia, en principio de Galicia. E a verdade é que foi tamén un traballo superinteresante porque, bueno, porque falar e escribir de turismo científico, pois tampouco había tantas publicacións, de feito creo que non había ningunha en aquel momento, cando se creou Destinos de Ciencia, que falara soamente de turismo científico. E, bueno, para nós tamén foi moi interesante, foi todo un reto e, bueno, un traballo do que estamos moi contentos. A parte diso, eu tamén, bueno, escribo artigos para CUO, por exemplo, tamén para Gciencia, ou os nosos propios destinos, cando facemos promoción dese momento de certificación, pois suscitan bastante interese e medios como El Viajero del País ou National Geographic, pois moitas veces se fai eco desas novas certificacións e da posta en valor desos destinos como lugares de ciencia, como novos destinos turísticos explicados pois desde o punto de vista de algunha temática científica na que destaquen. E, bueno, este foi, pois, máis ou menos o resumo destos anos. Fixemos máis cousas, pero non podo explicalas todas aquí, pero, bueno, é certo que, bueno, foron anos moi intensos e a verdade é que agora estamos nun punto moi interesante para nós e para o desenvolvemento do turismo científico, porque é certo que ao principio tivemos que facer moita labor divulgativa acerca do propio concepto de turismo científico, porque moita xente, moitas persoas pensaban que era un turismo pois moi específico para determinados perfis dun alto nivel académico e, bueno, tamén, pero non, o sea, un turismo para todos os públicos que adapta os seus discursos a todos os públicos, tanto a nenos como a maiores ou como a persoas moi expertas na materia e, bueno, digamos que esa labor de divulgación que tiñamos que facer ao principio sobre o concepto de turismo científico pois foise relaxando un pouco porque cada vez a xente entende mellor o concepto e non lle asusta tanto. Entón, bueno, pois máis ou menos isto é todo o noso traballo nos últimos anos. Non sei se tedes algunha dúbida, pero, bueno, pola miña parte, pois, nada máis. Agradezo moito a vosa escoita. E, bueno, estou aquí para responder a todas as preguntas que queirades. Grazas, Maite. Si queredes, as preguntas, logo ao final incorporamos as tres poñentes e podemos facer diferentes preguntas. Dámoslle paso a Isa Loureiro. Funcionando o no, si no uso este. Sí, se me escucha perfecto. Pues buenos días a todas, a todos. Muchas gracias a la Diputación por invitarme. Es realmente un verdadero gusto poder estar aquí, hablaros de ilustración científica y participar en esta iniciativa que es tan interesante y tan importante para las futuras científicas. Os quiero enseñar un poco de mi trabajo y también poder discutir o hacer un poco de reflexión en que la ilustración científica puede ayudar a inspirar a las niñas que quieren seguir la carrera de ciencias, sobre todo en las áreas tecnológicas, las áreas de las matemáticas, física, informática, que es un poco donde vemos que hay esa brecha un poco mayor. Muchas gracias por invitarme y quiero empezar un poco mi presentación con esta cita, que es de uno de mis libros favoritos, ya lo he leído varias veces. Esta es una frase que aparece en el primer párrafo de Las aventuras de Alicia en el País de las Maravillas, que ella dice, ¿de qué sirve un libro? Se pregunta, que no tiene diálogos ni dibujos. O sea, y a mí siempre me hace reír esta frase porque yo cuando tenía su edad, 7 años,
Si me daban un libro que no tenía dibujos para leer, yo decía, pero qué tostón, ¿no? ¿Cómo me voy a interesar por un tema que ya de sí parece muy complejo, que es las ciencias, si no me motivan o si no me ayudan a entenderlo con dibujos, con narrativa, con diálogos? Entonces, pues elegí a Alicia un poco para representar a las niñas que queremos inspirar a que sigan la carrera científica. Yo no tengo estudios científicos, no vengo de carreras científicas, tengo estudios artísticos, y entonces con esta presentación quiero un poco apelar a vuestras emociones, ¿no? A vuestra sensibilidad y ayudaros a ver cómo el arte, dando la mano a la ciencia, puede ayudar a inspirar y puede ayudar a entender y puede ayudar a llevar mucha gente a seguir este camino. O sea, muchas personas, muchos investigadores dedican toda su vida a investigar, a avanzar en la ciencia, pero todo este esfuerzo no significa nada si su trabajo no se divulga, si no se comparte con el público, con las instituciones, con las futuras generaciones. Cuando hablamos de ilustración científica, muchos de nosotros piensan muy rápidamente en estas imágenes, ¿no? Las ilustraciones científicas del siglo XVII, siglo XVIII, de la época de las expediciones marítimas, de los naturalistas. Estas son ilustraciones de una de mis favoritas, que también ha tenido una vida como ejemplo de mujer emprendedora e investigadora en el siglo XVII, XVIII. Para mí es impresionante, María Sibila Merian, entomóloga también. Y lo que quiero decir con esto es que a veces muchos nos podemos preguntar si todavía se usa la ilustración científica, si ahora tenemos fotografía, tenemos vídeo, ¿para qué necesitamos estos dibujos? Pero en realidad la ilustración científica sigue siendo muy necesaria, más actual que nunca y muy importante para llevar la ciencia al público general, porque la ciencia no puede quedar entre los investigadores, no puede quedar solo entre los especialistas. Entonces es necesario crear contenidos visuales, audiovisuales, para divulgar estos avances y para aumentar el interés a nivel público, a nivel institucional, para que la ciencia y la investigación tenga cada vez más apoyos y financiación también. Entonces, la ilustración pues, la usamos para ayudar a explicar y a aclarar temas que son muy complejos, para visualizar aquello que es invisible, como ahora toda cantidad de material audiovisual que se creó en los últimos años con el tema COVID. Esto no lo podemos tener ni en fotografías porque es difícil de entender y es difícil compartirlo con el público. Y también es muy importante para hacer divulgación. En este caso, los ilustradores científicos profesionales les gusta dividir lo que es la ilustración científica, que sería más un tipo de ilustración dirigido a compartir el conocimiento científico entre especialistas, entre investigadores, en que las técnicas son muy rigurosas, las cosas que representamos tienen que tener mucho rigor, y separamos un poco de lo que es la ilustración para la divulgación científica, que esto lo podemos adaptar a varios tipos de público. Puede ser el infantil, puede ser el público general adulto, los adolescentes, y aquí a lo mejor el rigor de representación no es tan alto, pero es muy importante el rigor del mensaje que estamos transmitiendo. No podemos dibujar mal las cosas. O sea, en una conferencia, unas jornadas que dio Ilustra Ciencia hace un par de años, un niño del público se levantó diciendo: yo compré un libro sobre dinosaurios porque me gusta mucho y estoy indignado porque algunos están mal dibujados, les faltan dedos, les faltan partes y esto no puede ser. Entonces, es importante que en la divulgación científica trabajen ilustradores que tengan conocimientos de hacer este tipo de ilustración y este tipo de divulgación. Este, por ejemplo, es una infografía
que tiene que ver con psicología, que dibujé para explicar algunos comportamientos que nos llevan al pesimismo y a la depresión y cómo evitarlo. Y también aquí en la portada del libro El cerebro humano, explicado por el Dr. Santiago Ramón y Cajal, que lo escribió el divulgador Dr. Pablo Barrecheguren, que es muy buen divulgador, tiene el canal de Neurocosas en YouTube. Y con la editorial Juventud pues hicimos este proyecto, que espero que después de este vengan muchos más, y para hacer llegar estos contenidos para niños más o menos a partir de 12 años, que son complejos, pero hay una forma de hacerlos llevar, de hacerlos entender de una forma más fácil y también más divertida. La ilustración científica pues está creciendo en España, cada vez va teniendo más visibilidad. Quisiera compartir con vosotros algunas escuelas y academias donde podemos estudiar ilustración científica, donde podemos encontrar ilustradores. Ilustraciencia lleva ya muchos años haciendo avanzar la ilustración científica y formando ilustradores aquí en España. Homograma es una agencia con quien yo colaboro, creada por Giselle Vitali, que es una ilustradora médica fantástica con quien aprendí esta especialización, y Eva Almonte. Es una agencia especializada en la ilustración médica y también como academia. Existe también el posgrado de ilustración científica en Olot, en Cataluña. Tenemos Trazos, que ofrece máster de ilustración científica en Madrid. En Bilbao tenemos la Facultad de Ciencia y Tecnología, que también ofrece máster en ilustración científica. Y pongo la especialización y el máster de Biología Aplicada de la Universidad de Aveiro en Portugal, porque, bueno, al final lo tenemos aquí cerca y es también una buena oportunidad. Y entonces aquí pongo una pregunta: ¿hacemos equipo? Porque los ilustradores científicos están aquí para colaborar con los científicos, con los divulgadores. O sea, no lo hacemos todos solos. Algunos sí que tienen ya conocimientos de divulgación o tienen sus propios proyectos de divulgación, pero nosotros queremos poner lo que mejor sabemos hacer, que es ilustrar, en las manos de lo que los científicos saben hacer, que es divulgar y querer compartir su trabajo. Y entonces, ¿por qué usar ilustraciones para divulgar la ciencia? ¿Qué ventajas tiene? Pongo aquí algunas, pero hay muchísimas más. Una de ellas es que es más fácil de procesar una imagen, es más fácil de interpretar y nos queda en la memoria más tiempo. Cuando explicamos un tema científico, ayuda poner una imagen para explicarlo. No tiene barreras lingüísticas, o sea, si queremos transmitir nuestro proyecto a una gran escala, tener ilustraciones y contenidos visuales es una gran ayuda. No hace falta ni entender el idioma para empezar a captar el concepto. Llama la atención, o sea, capta el interés de la audiencia. Vale más que 1000 palabras, por supuesto. O sea, una imagen, podemos crear toda una narrativa o hablar de un concepto científico en una sola imagen. Y también muy importante, genera empatía. O sea, cuando añadimos un valor estético a una imagen, eso crea una conexión muy especial con la audiencia que lo hace guardar por más tiempo. Y aquí pues llego al concepto que más quiero recalcar, ¿no? Sobre todo en el tema de igualdad de género en las ciencias, es representación lleva a la empatía. Cuando uno se ve representado en una imagen o en un libro o una historia, es más fácil sentirse relacionado con ese tema, sentirse implicado y sentir que nos dan valor. Entonces, si representamos más mujeres y más niñas en nuestros proyectos de divulgación científica, vamos a hacer con que ellas se sientan valoradas y se sientan implicadas en el tema y seguramente en un futuro quizás sientan el interés por seguir esos estudios. Estos son algunos ejemplos de trabajos que hice. Por ejemplo,
en la ilustración médica a lo mejor estamos muy acostumbrados a ver ilustraciones de hombres para explicar anatomía o algún problema, pero que no necesariamente tiene que ser hombres en esa ilustración. Si el problema afecta a ambos, podemos generar más variedad y representar más mujeres en esas imágenes científicas. Y por otra parte tengo también aquí un ejemplo del personaje del libro del cerebro humano, que estratégicamente, lo tengo aquí, estratégicamente lo quisimos representar más o menos ambiguo al personaje, o sea, es como inevitable, fue inevitable para Pablo, voy a hablar, con su permiso voy a hablar en su nombre, poner como personaje que habla del cerebro a Santiago Ramón y Cajal, porque no podemos dudar de su importancia en la neurociencia. Pero el personaje que le acompaña, teníamos libertad de elegir quién. Entonces decidimos crear un personaje que fuera más o menos ambiguo, para que también tanto niños como niñas se pudieran identificar con él o ponerse en su piel, ¿no? Porque aquí la idea no es solo crear contenidos solo para niñas y contenidos solo para niños. Aquí, si queremos educar tanto niñas como niñas en dirección a la igualdad de género, pues tenemos que crear contenidos que se adapten a ambos y que no lean libros diferentes o separados, pero sí que se eduquen juntos con los mismos contenidos. Entonces, aquí pues ya empiezo un poco a reflexionar sobre lo que se está haciendo a nivel de ilustración y divulgación para captar la atención de las niñas o para cerrar un poco esta brecha, ¿no? Y hay cosas que ya se están haciendo y que se deben seguir haciendo. Algunas de ellas, por ejemplo, pues representar, o sea, cultivar la diversidad, la individualidad y huir de los prejuicios y lugares comunes de la representación de género. O sea, intentar crear contenidos científicos que atraigan tanto niñas como niños y que todos estén representados de forma equilibrada. Que tengo mis notas, estoy un poco nerviosa, lo siento. Pues dar también a conocer el camino hecho, o sea, hablar de las mujeres en ciencia, de lo que han vivido, de su esfuerzo para cerrar esta brecha, que no ha sido fácil, y dar ejemplos, referencias que las niñas pueden seguir y en que se puedan inspirar. Esto ya se hace y espero que se siga haciendo. Por ejemplo, en el libro del cerebro tenemos más de un capítulo dedicado a Rita Levi Montalcini, que tiene una vida y un trabajo excepcional en el área de neurociencia. Y cada vez vemos más libros hablando de mujeres científicas y su trabajo en la historia y de todos los retos que han tenido que superar. Tenemos que, sí, equilibrar la representación tanto de niñas como niños y en el papel protagonista de los libros que creamos. Y también creo que es importante, como en estos ejemplos, seguir uniendo el arte a la ciencia para llegar a todas las edades y al público en general. Y pienso también qué tipo de cosas podemos hacer más, aunque ya se hacen algunas. Pensé específicamente en el tema de las áreas STEM, o sea, las matemáticas, la física, la tecnología, las ingenierías, cómo podemos ayudar a cerrar esta brecha de género en las ciencias a través de la ilustración. Yo creo ya se hacen algunas cosas, como en estos ejemplos que tenemos aquí, pero creo que se pueden hacer más, intentar usar la ilustración científica, porque vemos muchas ilustraciones científicas en el área de biología, de zoología, botánica, porque son cosas muy bonitas de dibujar, pero a lo mejor hacer ilustración de ingeniería o explicar física con ilustraciones no es tan fácil. Yo creo que es
un reto muy interesante que pongo a todos los ilustradores para crear más contenidos de este tipo. Otra iniciativa que me parece muy interesante es también crear más talleres con niños, sobre todo niños que están empezando a aprender, pues, a tener cuál es su idea de género, ¿no? Y de ciencias y empiezan a ser introducidos en estos temas. Entonces, este es un taller que hice con niños muy pequeñitos en el Museo de Ciencias Naturales de Granollers, donde no solo les he traído mariposas para pintar, pero no son simples dibujos de mariposas, son mariposas de Cataluña y dibujadas con un cierto sentido científico para que puedan distinguir unas especies de otras y empezar a asociar lo que es una actividad que les da placer, que es el dibujo y la pintura, a un concepto científico de observar, de distinguir, por ejemplo, cómo se distingue una mariposa diurna de una mariposa nocturna. Y al mismo tiempo que están haciendo una actividad que les da mucho placer, pues están aprendiendo también cosas de biología y de ciencias. Estos son algunos ejemplos que me parecieron muy interesantes porque encuentro muy pocas ilustraciones dirigidas a un público más adulto o adolescente en la área de ingenierías, física, matemática, programación. Y estos son algunos ejemplos que encontré y que espero que se hagan más también. Por ejemplo, el libro, que es un cómic inspirado en la vida de Ada Lovelace, que nos introdució la programación. Cuando leí este libro, pues inmediatamente quise aprender a programar, aunque no tiene nada que ver con lo que hago porque soy muy inquieta, pero me parece un libro excelente para adolescentes, no tanto para niños, porque es un poco más complejo, pero como proyecto de ilustración de divulgación para jóvenes adultos me pareció muy interesante. Y aquí también tenemos ejemplos de ilustraciones de Fernando Batista, es uno de los ilustradores científicos más influyentes en la actualidad a nivel internacional, es de Bilbao y es director del área de infografía en la revista National Geographic. Y creo que haciendo trabajos de este tipo de divulgación, pues podemos atraer más niños y muchas más niñas a estas áreas de ciencias que tienen tanta demanda. Y bueno, seguramente se me habrá olvidado decir un montón de cosas, pero es un poco mi reflexión sobre lo que se está haciendo y lo que podemos hacer. Obviamente es muy importante también hacer la conexión entre ilustradores científicos y los cientistas, porque a veces no estamos en contacto o no se conocen o no sabemos cómo contactarlos. Es importante también, espero que mejore esta situación, tener más financiación en los proyectos de investigación científica y que pueden tener una parte de presupuesto dirigido a la divulgación, en la cual entra la ilustración también, porque por lo que he podido en mis entrevistas con otros científicos, pues ese es un tema que les cuesta mucho, que no hay presupuesto suficiente apenas hay presupuesto para su investigación, mucho menos para hacer la parte de divulgación y hacer ilustraciones bonitas. Entonces, para que podamos trabajar, todo esto tiene que funcionar. Y bueno, no sé, estoy abierta a preguntas, si alguien quiere preguntar, decir algo, comentar algo. Y si no, doy paso a Paula. Muchas gracias. Vale, non sei, escoitaseme ben? Sí?
Vale. Pois nada, en primeiro lugar, eu quería agradecer, por suposto, a todos os organizadores desta xornada por querer contar comigo. Decidín titular esta ponencia Ciencia apta para todos os públicos. Maite falábanos antes do turismo apto para todos os públicos. É que eu creo que todos os que nos dedicamos de alguna maneira a investigación, pois temos que facer un esforzo, porque a nosa ciencia, as nosas investigacións poden chegar a xente independentemente da súa formación, do seu perfil e tamén do seu xénero. Entón, vou a ver se hoxe o consigo. Eu, como me presentaban antes, eu estou facendo a tese de doutoramento no CIMUS e tamén colaboro en 2 iniciativas de divulgación científica. Entón, hoxe, quería falarvos un pouco destas 2 facetas. Como vos dicía, fago a tese no CIMUS, que pertence á Universidade de Santiago de Compostela, e, en concreto, eu formo parte do grupo Genomes and Disease, que é un grupo que está encabezado polo Dr. Xosé Tubío. E, se accededes á nosa páxina web, tedes aí a dirección, veredes que hai unha descripción que di que investigamos os patróns e mecanismos de variación xenómica en enfermidade. Entón, esta frase que parece así un pouco densa, un pouco complicada, é a que quero ir agora, debullando polo miúdo. Entón, facemos xenómica, e cando falamos de xenómica, inevitablemente falamos de ADN. Seguramente, a moitos de vós, a forma do ADN que máis familiar os resulta é a dos cromosomas, non? Estas pequenas estruturas que vedes aí, no que sería unha representación dunha célula humana. No caso dos humanos, temos 23 parellas de cromosomas. E os cromosomas, digamos que son unha forma que alberga moita información moi condensada, non? Entón, se nós fósemos capaces de tirar por un fío destes cromosomas, veríamos que, en realidade, os cromosomas teñen esta estrutura de doble hélice. E, se intentamos aumentar un pouquiño máis, veremos que, en realidade, o ADN está composto por 4 letras. Por iso, poño aí que a vida contida en 4 letras. Estas 4 letras sitúanse na nosa molécula de ADN en parellas. Entón, sábese que nunha célula humana temos 6.400 millóns de pares de bases. Para que vos fagades unha idea, isto é máis ou menos o número de letras que hai en 350 Biblias. E estas letras témolas en cada unha das nosas células. Pois ben, como vos podedes imaginar, ler estas 6.400 millóns de pares de bases non é unha cousa doada e necesitamos utilizar a tecnoloxía para poder facelo. Quería vos presentar un pouquiño como foi a evolución dos secuenciadores de ADN, estas máquinas que empregamos nós no noso día a día para poder ver o que hai no noso xenoma. Se vos lembrades, a principios do ano 2000, máis ou menos, 2001, rematou un proxecto internacional que tivo moitísimo peso, que é o que se chamou Proxecto Xenoma Humano. E o obxectivo principal deste proxecto era poder obter por primeira vez a secuencia dun xenoma humano. Para poder levar a cabo este proxecto fixeron falta, primeiro, unha inversión grandísima, pero, ademais, fixeron falta moitísimos científicos, centos, miles de científicos espallados por todo o mundo, un traballo que, como vos digo, se prolongou durante moitos anos, e, ademais, fixeron falta centos de secuenciadores como os que vedes na parte baixa esquerda da imaxe. Secuenciadores moi grandes e fixeron falta moitos, porque eran secuenciadores que traballaban bastante lento. Pois ben, afortunadamente, houve un desenvolvemento destes secuenciadores e alá polo 2006 apareceron o que lle chamamos agora a secuenciación de nova xeración, estes Next Generation Sequencing. Que permitían estes secuenciadores? Pois que cunha soa máquina, unha máquina como a que vedes na imaxe, se poidera obter a secuencia do xenoma humano. E podíase obter en cuestión de 1 ou 2 días, e xa non facían falta centos de científicos, senón que con 1 ou 2 científicos xa se podía ter unha secuencia. Como vos podedes imaginar, isto foi unha revolución. É aí o de Next Generation. Que pasa? Que en ciencia, cando nos parece que xa estamos, que non se pode avanzar máis, pois sempre se pode dar un pasiño máis, non? E de aí o de Next Generation, que vedes na parte dereita da imaxe. Por que? Porque os secuenciadores seguiron avanzando. E agora dispoñemos de dispositivos como que vedes na imaxe que collen na palma dunha man, teñen máis ou menos este tamaño, e co que podemos obter a secuencia do xenoma humano en cuestión de horas, con un científico traballando e por un custo moi razonable. Entón, como podedes ver, as cousas foron cambiando en cuestión de 15-20 anos. Pois ben, este desenvolvemento das tecnoloxías de secuenciación leva aparellada tamén unha diminución moi grande dos custos. O proxecto Xenoma Humano, penso que LIN que costou uns 3 billóns de dólares leválo a cabo para obter unha soa secuencia. Marca por aí, agora non o vexo moi ben, pero creo que son 100 millóns de dólares o que se estimaba que custaba obter unha secuencia do xenoma humano alá polo 2001,
E a día de hoxe, por 600 euros máis ou menos, podemos ter secuenciado un xenoma e estímase que nos próximos anos podemos facelo por menos de $100, como mostra na imaxe. Pois ben, agora temos esas 6.400 millóns de pares de bases, podemos estudalos, podemos obter a secuencia máis ou menos rápido, pero que pasa? Que necesitamos? Agora necesitamos de 2 piares fundamentais. O primeiro é o de recursos informáticos. Cun ordenador de sobremesa como o que podedes ter na casa é moi complicado analizar un xenoma, por non dicir imposible, porque deses 6.400 millóns de pares de bases necesitamos fragmentos moi pequenos, secuencias moi pequenas. Necesitamos encontrar esa agulla no palleiro. Para poder facer eso necesitamos recursos informáticos. No caso do meu grupo, nos traballamos cos servicios do Centro de Supercomputación de Galicia, que é o CESGA, e que está situado no campus sur da Universidade de Santiago. Eles dispoñen dunha granxa de servidores, como se chama, para que nós podamos analizar centos de xenomas. Ese era o primeiro piar. Cal é o segundo piar? Os algoritmos informáticos. Necesitamos programas que sexan capaces de buscar esta agulla no palleiro que vos dicía, que poidan debullar desas 6.400 millóns de pares de bases e dicir, pois ben, interésame esta variante ou interésame este xene, e que sexan capaces de encontralo eles sós. Vale, entón, agora quería pasar a falarvos un pouquiño do que en ciencia chamamos variación xenética. Seguramente a moitos de vos sona máis outro termo que é o de mutación. Por que non usamos tan frecuentemente o termo mutación e utilizamos máis o de variación xenética? Por isto. Seguramente se pensades en mutación, estades pensando en mutantes, pois como as tartarugas ninja ou como calquera becho así como de exagerado tamaño que emite radiación polos ollos e que é de cor verde. Entón, cando falamos de variación xenética, en realidade non estamos a falar precisamente disto. O que vos traigo hoxe aquí é, digamos, unha clasificación bastante sinxela dos tipos de variación que podemos encontrar no noso ADN. A primeira é a variación puntual, que non deixa de ser que hai un cambio pois nun par de bases ou en pouquiños pares de bases como que vedes na imaxe. Na parte de arriba vedes que hai unha parella de bases que está encadrada, que sería unha A e unha T, e isto cambia por unha C e unha G na molécula de abaixo. Isto sería un exemplo dun cambio puntual. Ás veces temos variacións que afectan a porcións do xenoma máis grandes, a trozos de secuencia de maior tamaño. É o que chamamos variacións estruturais. Entón, eu non son Isa, as miñas dotes para as artes gráficas non son moi boas, pero se lle poñedes un pouquiño de imaginación, vedes na parte de arriba un cromosoma e na parte de abaixo vedes outro máis extenso, máis longo. Pois ben, un tipo destas variacións estruturais sería o intercambio de información, o intercambio de secuencias xenéticas entre o cromosoma de arriba e o cromosoma de abaixo. Eso ocorre. Outras cousas que poden ocurrir é que parte da nosa secuencia se dé a volta, ou que unha secuencia de fora, que non pertence ao noso xenoma, se meta dentro do noso xenoma. E sobre isto falareivos agora. Pois ben, agora que sabemos os tipos de variacións que podemos encontrar no noso xenoma, quería falarvos un pouquiño das consecuencias que poden ter estas variacións. Entón, a variación xenética é o motor da adaptación e da evolución. É un exemplo clarísimo que seguro que vos sona a todos, é o das novas variantes do virus da COVID-19. Este Ómicron, este Delta, non son máis que a consecuencia dunha evolución que hai no seu xenoma. Pero aparte de permitirnos evolucionar como especie e adaptarnos aos cambios, as variacións xenéticas tamén nos fan diferentes entre nós. Que todos os que estamos aquí teñamos unha apariencia diferente non deixa de ser unha consecuencia, entre outras cousas, do que hai no noso xenoma. Tamén pode ser que certas variacións, sobre todo estas variacións puntuais, non teñan consecuencias. Nos chamamos as variacións silenciosas, porque non podemos detectar que é o que fan. Hai un cambio e parece que non ocorre nada. Outras veces son as que determinan que nos fagamos vellos ou a velocidade coa que nos facemos vellos. E por último, que é no que máis traballamos no meu grupo de investigación, é no papel que teñen estas variacións nas bases das enfermidades. Antes de seguir, claro, faleivos das consecuencias da variación xenética e quería falarvos un pouquiño das causas. Por que hai variacións xenéticas? Pois ben, a maquinaria celular é a encargada en condicións normais, cando unha célula ten células fillas, de facer copias do noso xenoma, para que as células fillas tamén teñan un xenoma completo. E como parte da súa labor, cometen erros. É unha cousa que ocorre con moi pouca frecuencia, pero en 6.400 millóns de pares de bases, ás veces trabúcanse. Entón, esta variación xenética é algo que ocorre de maneira natural nas nosas células. Sin embargo, tamén vos sonará que hai outras causas que poden dar lugar á variación xenética,
como poden ser axentes químicos e físicos como a radiación do sol. E tamén axentes biolóxicos. Isto é no que me vou a centrar agora. Como vos dicían na presentación, a miña tese de doutoramento basease sobre todo no estudo de por que os virus son capaces de causar cancro. Estímase que entre o 10 e o 15% dos cancros en humanos están causados por microorganismos. Microorganismos hai máis que virus, pero en concreto coñécense a día de hoxe 7 virus que son capaces de causar cancro. Aquí vos poño as siglas deses 7. Non me vou a parar a explicar cada un deles, pero sí que seguro que hai algúns que vos sonan. O primeiro é o virus do papiloma humano, que está íntimamente ligado co desenvolvemento de cancro de cérvix. O segundo é o virus Epstein-Barr, que non sei se vistedes algo estas semanas, pero que agora se asocia a esclerose múltiple. E no que me vou a centrar é o virus da hepatite B, que é ese que está en laranxa. Entón, a hepatite B seguro que é unha enfermidade que vos sona a moitos, é unha enfermidade crónica e que se estima que afecta a 240 millóns de persoas. A distribución desa incidencia é o que vos mostro nese mapa, onde os colores máis cálidos, eses vermellos, son os que se corresponden con incidencias máis elevadas. Entón, bueno, é unha enfermidade que afecta sobre todo a persoas de África e Asia. E a razón de que en Europa non haxa unha incidencia tan elevada é precisamente porque existe unha vacina. Entón, en España, a vacina contra o virus da hepatite B administrase de maneira sistemática dende os anos 90. Principios do 90, mediados do 90, depende de cada comunidade autónoma, e a día de hoxe administrase aos rapaces entre, creo que son os 2, os 4 e os 11 meses. Pois ben, dicíavos que o virus da hepatite B crea unha enfermidade crónica. Entón, en realidade, o que fai o virus é infecta as células do noso fígado. Entón, unha vez que o fai, este fígado empeza a alterarse, empeza a verse comprometido pola presenza do virus. E cando fai, as células do fígado empezan a funcionar cada vez peor. Isto maniféstase en lesións no propio órgano, pois lesións como a acumulación de cicatrices ou, bueno, vamos vendo un descenso da función deste fígado, non? Son estes estadios que vedes aí representados. O primeiro sería a fibrose, a cirrose, que seguro que tamén é un termo que vos sona. En algúns casos, isto pode derivar a cancro. Como poño aí, é certo que o virus da hepatite B causa unha gran porcentaxe dos cancros de fígado, pero non é a única causa. Hai outras, como poden ser o consumo de alcohol ou a obesidade. Vale, entón, sabemos que o virus infecta e hai cancro, pero non sabemos como, que é o que fai o virus para que de repente as células empecen a dividirse descontroladamente. Pois ben, un dos mecanismos que explica isto, ou que polo menos daba unha explicación en parte, agora veremos por que digo isto, é o que vos intento explicar aquí nesta representación. Vedes aí o que sería unha célula humana, pois coa súa membrana, coa súa envoltura, a envoltura nuclear, e na parte superior en azul vedes o que se correspondería con esta estrutura de doble hélice que vos mencionaba que ten o noso xenoma. Cando o virus infecta, o que fai é deixar o seu propio xenoma, o seu propio ADN, nas nosas células do fígado. E moitas veces, cando fai, deixa nesa forma de anel vermello que vedes na imaxe. Sen embargo, hai outras veces que o virus é capaz de meter o seu ADN dentro do noso xenoma, dentro da nosa doble hélice. Ese é o que se chama unha integración. É un exemplo do que vos contaba antes. Un xenoma, unhas secuencias que non eran nosas e que de repente se meten no medio das nosas. Vale. Entón, o virus pode integrar o material xenético. Como hai cancro despois? Pois isto foi a pregunta que intentamos responder neste artigo, que publicamos fai cousa de 2 meses. A primeira autora é Eva García, que é daqui da Coruña. Vimos, despois de analizar máis ou menos, creo que eran 300 xenomas de cancro, eran 300 casos de cancro de fígado nos que nos dedicamos a analizar as súas secuencias xenéticas. E o que vimos, está un exemplo dun dos casos, é que podían ocorrer fenómenos como os seguintes. Aquí vedes unha representación moi esquemática de 2 cromosomas. En laranxa un cromosoma 8, en azul un cromosoma 17. E o que podemos observar é que cando o virus infecta e mete as súas secuencias dentro da nosa, acabase xerando unha estructura moi complexa que é a fusión deste cromosoma 17, de parte do cromosoma 17 con parte do cromosoma 8, tendo as secuencias do virus, que é o que podedes ver en vermello, como a ponte, non? Entón, creas aí un reordenamento, unha fusión de cromosoma na que temos cromosomas que non están enteiros, senón que están partidos e o virus está polo medio. Vale.
Pois quero agora centrarme no que ocorre con eses trozos de cromosoma que se perden. Esos extremos que hai na parte máis dereita da pantalla. Un cachiño do cromosoma 17 e un cachiño do cromosoma 8. O que vimos é que no cachiño que se perdía do cromosoma 17 estaba codificado un xen que se chama TP53. Entón, de todos os nosos xenes, en condicións saudables, temos dúas copias. Unha copia que procede do xenoma materno e outra copia que procede do xenoma paterno. Cando aquí perdemos este fragmento, estamos perdendo unha das copias de TP53. Que relevancia pode ter perder unha copia de TP53 e ainda nos queda outra? Bueno, que estamos expostos a que certos mecanismos que se activan na nosa célula deixen de activarse. TP53 ou P53 é un xene moi estudiado que, de feito, moitas veces recibe o nome de o guardián do xenoma. Por qué? Porque ten unhas funcións que son realmente importantes para a célula. Por exemplo, cando hai un dano na célula, TP53 é capaz de sensalo e activar mecanismos para reparar o ADN. Din, hai unha lesión, vamos a activar un mecanismo para que isto se corrixa. Mentras isto se corrixe, TP53 tamén é capaz de dicirle á célula, ti non podes dividirte, porque se te divides, este erro que temos en reparar vais a pasar ás células fillas e non podemos facer iso. E cando todo isto non funciona, cando hai un erro que a célula non é capaz de reparar, TP53 induce un proceso que podedes ver aí na imaxe que se chama apoptose. A apoptose non é máis que un proceso de suicidio. A célula decide, moi ben, teño un erro, pero non o quero pasar ás seguintes xeracións, voume suicidar para que isto non ocurra. Isto, de maneira natural, protéxenos frente ao cancro. Cando o P53 non pode activar todos estes mecanismos, a célula vese libre, vese sen freos, empeza a dividirse descontroladamente ata que empeza a formar masas e crea tumores. Entón, aí vedes a explicación dun dos mecanismos que empregan os virus para acabar causando cancro. E a segunda pregunta que queríamos contestar con respecto á acción dos virus no desenvolvemento de cancro de fígado era: cando podemos ver ao longo do desenvolvemento da enfermidade, que vos dicía que en varias etapas, en que momento aparecen estas lesións causadas polo virus? Cando é que o virus se mete no noso xenoma e causa todos estes reordenamentos? Pois ben, grazas á colaboración con un grupo de Londres, do Instituto Francis Crick, o que vimos é que éramos capaces de facer estimas e poder dicir en que momento dentro da vida do individuo apareceron esas lesións no xenoma, vale, mediadas polo virus. E o que vimos é que é unha cousa que é bastante variable. Aí vedes a representación. Entón, o que somos capaces de dicir cos nosas análises é, por exemplo, nos casos de abaixo, pacientes aos que se lle diagnosticou o cancro de fígado, 23, 57, 56, 50, vedes aí varios casos. En eses pacientes se estima que estas lesións estaban presentes menos dun ano antes do diagnóstico. Vale? Pero, sin embargo, hai casos que son os que ven na parte superior da pantalla, sobre todo no primeiro caso, que era unha persoa a que se lle diagnosticou un cancro de fígado aos 71 anos, pero as nosas estimas dignos que esos reordenamentos estaban presentes 21 anos antes do diagnóstico. Entón, o que nos suxiren estas estimas é que, en realidade, o cancro non é algo que apareza dun día para outro, senón que é algo que se vai xestando moitos anos antes. E que a acción do virus, sobre todo en estadios nos que ata agora se creía, bueno, é certo que hai hepatite nesta persoa, pero parece que o virus non está facendo nada. Pois sí que está facendo cousas, sí que pode estar causando un gran dano que potencialmente acabará derivando na orixe dun cancro. Vale, entón, que é o que toca agora? En que nos estamos centrando agora no meu grupo de investigación? Pois en intentar analizar se efectivamente nos xenomas de pacientes que ainda están en estadios anteriores, en estadios de fibrose ou en estadios de cirrose, efectivamente están presentes esas lesións no seu xenoma, esos reordenamentos, no que nos estamos enfocando agora. E xa para pasar un pouco aos proxectos de divulgación nos que participo, pois queríamos presentar estas dúas iniciativas, son o Cimus Podcast e Ciencia e Tal. O primeiro que empezamos foi o Cimus Podcast. Empezámolo porque dentro do centro creíamos que moitas veces a poboación, sobre todo as persoas que non se dedican ou que non teñen unha relación tan estreita coa universidade ou coa ciencia, pasan por diante dos edificios de investigación, pero en realidade non saben o que se fai aí dentro. Entón, a nosa idea era, imos abrir as portas do centro, de alguna maneira, e imos ensinar como é un laboratorio por dentro, que persoas traballan nun laboratorio e a que dedican a súa investigación, cales son os seus obxectivos e como poden axudar a xente.
Bueno, aquí nestas dúas fotografías quería ensinarvos a parte do equipo que forma o Cimos Podcast. É verdade que hai xente que xa non pode participar de maneira tan estreita, porque, bueno, como sabedes, a investigación lévanos polo mundo moitas veces, é un pouco incompatible seguir facendo estas iniciativas, pero, bueno, tamén entra xente nova, así que este é parte do equipo que levamos facendo isto dende o 2019. E como vos dicía, o que queremos é ensinarle a xente que facemos no Cimos, tamén que efecto teñen as nosas investigacións na xente, porque moitas veces falta un pouquiño de, vale, sí, estás estudando esta proteína, pero para qué? A mí que me vai a afectar? Como me vai a repercutir eso? E tamén, sempre que podemos, intentamos ver un pouquiño o outro lado da investigación, que é da persoa que sufre as enfermidades que investigamos. Entón, ao longo destes 2 anos que levamos co Cimos Podcast, pois tivemos que explorar como dúas asociacións de pacientes. A primeira foi a que é a Asociación de Persoas con Trastorno do Espectro Autista. Tivemos unha colaboración con unha representante, é Ángel Carracedo, que seguramente vos sona a todos, porque un investigador nas bases xenómicas das enfermidades, pois, prácticamente incomparable. E tamén tivemos a oportunidade de falar con xente da Asociación Española CJD, que é a asociación española que reúne os familiares das persoas que padecen enfermedades priónicas, que son enfermedades letais que teñen un transcurso moi rápido, moi agresivas. Bueno, aquí tedes as carátulas dos nosos programas, pois hai un pouco de todo, como vos dicía, autismo, pero tamén falamos de cancro, da carreira investigadora en si mesma, e o último programa que fixemos pois foi da xornada de portas abertas que se levou a cabo no Cimos, e temos pois os testimonios de rapaces pequenos, de adultos que viñeron, de investigadores. Bueno, penso que é bastante curioso. E creo que tedes por aí, os que estades aquí en directo, uns marcapáxinas, entón se queredes seguirnos, todos os nosos programas están disponibles en iVoox, que é unha plataforma específica de podcast, tamén están en YouTube e podedes seguirnos na nosa canle de Twitter. Vale, e por último, quería presentarvos o Ciencia e Tal, que é a iniciativa de divulgación máis recente na que participo. Ciencia e Tal naceu por algo que creo que se pode resumir nos gráficos que vos quero mostrar agora. Cada 2 anos, penso que o Ministerio de Ciencia elabora un informe que se chama o informe EBSCIT, no que tratan de ver cal é a opinión da poboación sobre a ciencia. Entón, unha das preguntas que se fixo aos enquisados foi: necesito que me valores do 1 ao 5 estas profesións que che vou a dicir. Se vos fixades na parte alta, valoradas son as profesións de médico e as profesións de científico. E, sen embargo, no fondo da tabla temos profesións como periodistas, políticos ou relixiosos. Entón, según isto, parece que a opinión xeral é que o traballo dun científico pois é moi importante. Sen embargo, cando lle preguntaban canto de interese tiñan estas persoas pola ciencia, os números xa non son tan altos. Entón, vemos que de media o 18,9% dos homes e o 13,9% das mulleres mostran interese pola ciencia, e son as porcentaxes que van cambiando en función de grupos de idade. O pico está en persoas xóvenes, pois de 15 a 24 anos. Sempre as mulleres estamos por debaixo, mostramos menos interese pola ciencia que os homes. Entón, parece que se nos valora moito, pero a vez que non interesa demasiado o que facemos. Eso eu penso que porque moita xente entende a ciencia como algo super difícil, estas ecuacións interminables, algo que é moi aburrido, ás veces algo que non é moi agradable de ver, pois, por exemplo, non hai máis que mirarlle a cara a estas rapazas que están diseccionando unha rá. E tamén penso que moitas veces se nos ve como a Sheldon Cooper, non? Persoas pois de cordura cuestionable e que se les vai un pouquiño a pinza, por decirlo de alguna maneira. Entón, para intentar evitar todo isto e intentar que a xente se sinta atraída pola ciencia e teña interese por ela, Iván Varela, que é o meu compañeiro en Ciencia Tal, el é doutor en Ciencia e Tecnoloxía Química, propúxome facer unha nova plataforma, unha iniciativa na que intentamos darlle unha cara un pouquiño máis amable á ciencia, un pouco máis distendida, deixándonos de formalismos, e así naceu Ciencia Tal. Que facemos en Ciencia Tal? Pois facemos, cando podemos, entrevistas tanto a investigadores de renome como a persoas que están empezando a súa carreira científica. Facemos debates, por exemplo, nun programa fixemos un debate sobre os sons que máis nos molestan. Iso, despois intentamos ver cal é a ciencia que hai detrás disto. Intentamos falar da actualidade científica. Esta semana, por exemplo, no directo desta semana, falamos do primeiro trasplante de fígado de porco a un humano.
E, cando podemos, tamén facemos concursos. E, como digo o noso nome, é tal. Se se nos ocorre algunha outra cousa, pois algunha outra cousa que metemos nos nosos directos. Por que o facemos en Twitch? Que esa é a pregunta que máis me levan feito dende que empezamos con Ciencia e Tal. Twitch, que é eso de Twitch? Que é unha cousa un pouco rara, porque só hai xente que fala de videoxogos. Bueno, Twitch é certo que naceu como unha plataforma que utilizaban moito para xogar en directo, pero agora está evolucionando e teñen cabida pois, un montón de xéneros diferentes. Nós facémolo en Twitch por varias razóns. Primeiro, Twitch permítenos emitir en directo. Non hai nada formado, non hai guións, nós falamos en directo. Ademais, permítenos interactuar coa xente que nos está vendo en directo en tempo real. Podemos escribir polo chat, podemos incorporar a xente que queira os nosos directos e que aparezan en pantalla. Tamén nos permite compartir pantallas e ensinar vídeos ou os artigos dos que estamos a falar. Twitch é gratis e non hai necesidade de registrarse para ver a persoa que está falando. Se te registras, sí que é certo que podes escribir polo chat ou ter unha serie de vantaxes, pero non é necesario. Ademais, permítenos que os nosos programas queden almacenados unhas semanas. Entón, se polo que sexa non podedes estar nas nosas emisións en directo, que son os mércores ás 9, pois a fin de semana ou os venres ou cando poidades, sempre podedes velo. Vale, xa, por se queredes seguirnos, pois a nosa, bueno, chamámonos @ciencia e tal en Twitter, e en Twitch podedes encontrarnos tamén como a Ciencia e Tal. E aproveito para agradecer aos nosos colaboradores, que son a Editorial Galaxia e Leboriz. E xa está. Tocaría agora facer un pequeniño turno de preguntas e aprofundar un pouquiño máis na outra cuestión que se trata nas xornadas, que é a cuestión de xénero, intentando dialogar coas tres poñentes. Mais xurdeu unha, vai pasar, mais xurdeu unha cousa así que nos pareceu importante, que Quack FM, que ten un programa agora mesmo en directo, porque ten un programa normalmente que se chama A Ciencia en Feminino, con un grupo moi importante xa de persoas que participan habitualmente nel, e agora están entrevistando en directo a Isa Loureiro e logo teñen que entrevistar a Paula. Entón, se vos parece ben, facemos un pequeniño descanso de 5 minutos, podedes tomar un café ou simplemente comentar o que vos pareceu a xornada e retomámolo. Non sei que hora é agora. A 1:10. Queredes? Podemos así logo xa coas 3 aquí facerlles as preguntas que consideredes. Grazas.
porque tamén teñen hora de descanso, porque pola tarde volve a abrir o museo. Pasamos xa a un turniño de preguntas. Non sei se algunha persoa das que estades aquí queredes comentar algo, preguntarlles algunha dúbida, facer algún comentario. Bueno, moitas gracias polas presentacións, foron super inspiradoras das tres, moitas gracias. Vai para a última compañeira que falou, pero é moi técnica, entón, bueno, non é tanto de xénero como dicías, pero, bueno, encantoume a presentación, enhoraboa tamén por sintetizar toda a investigación que é difícil. Eu quería preguntarte sobre o tema de epixenética e de como estades traballando co todo o tema da epixenética no desenvolvemento no coñecemento sobre o xenoma. Se o tedes en conta, non, se vai por outra banda. Moitas gracias. Non, gracias a ti pola pregunta. A verdade é que, como dixe, a epixenética, digamos que sería unha capa máis de información. Eu contábavos que as variantes xenéticas son responsables de moitas cousas, pero é certo que non son as únicas. E as modificacións epixenéticas, que cambian tamén en parte a estrutura do noso ADN, teñen moita culpa, ou digamos que están involucradas moi directamente. Pero nós, de momento, nos nosos análises de relación de virus co cancro non estamos a ter en conta tamén a parte da epixenética. Sí que é certo que estamos empezando a ver como podemos estudiar a metilación, que sería un apartado da epixenética, sobre todo na movilización de outros elementos que non son virus, pero que son o retrotransposón, que son unhas secuencias no noso ADN que poden ir saltando de alguna maneira. Estamos intentando estudar a metilación destes elementos, pero ainda estamos en proceso. Alguén que queira comentar algunha outra cuestión? A ver se se anima. Pregunto-vos eu. Eu tamén agradecervos moitísimo as exposicións. Tratábase un pouco esta terceira xornada de que explicarades, non? Os vosos proxectos, o que estades facendo, o voso traballo e a parte tamén divulgativa, non? Entón, a min gustaríame unha cuestión, non? A Maite que nos explicase un pouco a perspectiva de xénero que poden ter, non? As guías que está facendo ou as rutas que están facendo, que criterios se poden estar introducindo, non? Desde a perspectiva de xénero. A Isa, se no mundo da ilustración, non? Atopa dificultades polo feito concreto de ser muller, ou se ve que hai moitos máis homes que teñen moitas máis posibilidades, non? Ou menos atrancos. E no caso de Paula, aínda que o comentou así xa sucintamente, que outro día falamos por teléfono, tamén si no aspecto máis divulgativo, non tanto no aspecto profesional, porque onte as compañeras de Investigal xa comentaron un pouco toda a problemática que tedes, non? Sin no Twitch, no Twitter, nas diferentes redes nas que estades, notades efectivamente ese consumo moito maior, non? De contido científico masculino que femenino, e que se podería facer, non? Para que se incrementara ese interese das mulleres pola ciencia tamén. Grazas. Empezo eu, moitas gracias pola pregunta. Nós o que estamos facendo nas guías, primeiro utilizamos o linguaxe inclusivo, por suposto, e despois tamén o que procuramos é sempre non esquecer a perspectiva da historia da ciencia contada por científicas. Entón, cando abordamos algunha temática científica, sempre indagamos e buscamos aquelas científicas que traballaron nese campo concreto. E, para nós é bastante importante. Tamén xogamos temos en conta as imaxes que utilizamos e as fotografías. Tamén procuramos que sempre meter fotografías femeninas, porque realmente non sempre aparecían ou aparecían dunha determinada forma. Entón, sí que temos en conta unha perspectiva de xénero bastante clara e, ademais, a propósito, non o facemos ao azar. E despois que nas nosas actividades tamén unha parte moi importante das demandas que temos son de mulleres e a información e os perfís por xénero que acceden aos nosos contidos son maioritariamente femeninas.
Non sei se eso responde un pouco o que preguntabas. Bueno, yo puedo continuar. ¿Se me escucha, no? Pues en la ilustración creo que es muy importante el trabajo que estamos haciendo porque estamos representando de forma visual a los personajes, a los protagonistas que nos van a inspirar para seguir ciencias, los referentes que vamos a tener. Entonces yo creo que es muy importante equilibrar esta representación de género, sobre todo en los libros escolares, en los libros de texto, en los libros de divulgación que hacemos para los niños. Es importante que exista un equilibrio, ¿no?, de representación, que las niñas se vean representadas en áreas científicas y en áreas científicas técnicas, áreas científicas de ingenierías, de matemáticas, de tecnologías, y en los juegos, también en los juegos que hacemos para los niños, el packaging, el diseño de los juegos, que no estén diseñados con estereotipos o muy divididos, como esto para los niños, esto para las niñas, porque queremos educar a todos en dirección a la igualdad de género, no solo a las niñas. Esto no se hace solo unilateralmente. Entonces, creo que como ilustradores, siempre que podemos, tenemos que ser responsables por representar más en las niñas, donde la brecha de género es mayor, y también hablar de las científicas, que no podemos cambiar la historia, o sea, como era la sociedad antes, pues los hombres tenían más acceso a las ciencias y a las carreras profesionales que las mujeres. Pero podemos destacar de todo ese mundo de hombres cuáles fueron las mujeres que triunfaron, que por ser una época tan complicada para tener una carrera profesional, para una mujer, que haya logrado destacarse en un área científica, hay que representarlo y hay que divulgarlo. Y eso ahora se está haciendo cada vez más, lo que me alegro mucho. Hay muchos libros sobre científicas, para niñas, para personas adultas, y me alegro mucho que esto se esté desarrollando, y yo también hago esfuerzo por crear ese tipo de contenidos, aunque yo trabajo siempre en equipo con el científico o el divulgador, y esto lo hacemos juntos, así que mucho del trabajo también es del divulgador, que busca, como el Pablo, por ejemplo, con quien hice el libro del cerebro, que busca representar a las científicas, neurocientíficas, y no destacar solo a mucho más. Hay muchas mujeres detrás de las ciencias y ahora cada vez más, pero aún hay mucho camino por hacer, y creo que esto es nuestro pequeño grano de arena, ¿no? Vamos a representar más mujeres, vamos a decirles que vale la pena la carrera científica, que una persona se puede sentir realizada con este camino, y creo que hay que seguir y hacer más ilustración también. Creo que en las áreas STEM, que es donde falta gente y faltan mujeres, y creo que es una excelente iniciativa estas jornadas también por eso. Pois eu, no referente á divulgación, penso que hai como dúas partes, non, que sería das persoas que facemos divulgación e as persoas que consumen divulgación. Entón, eu li o outro día que en iniciativas ou en, sí, digamos que xornadas que non son específicas da muller, pois como a do 11 de febreiro ou como pois do tipo Naucas ou do tipo Pint of Science, pois nos anos 2015, 2017 e 2018 se vía a porcentaxe de ponentes que eran mulleres e a porcentaxe que eran homes, a diferencia era clarísima, pero pois, o 20 ou 30% eran mulleres. É certo que nos últimos anos pois foise traballando para tecar a mellorar isto, de alcanzar un pouco a igualdade, pero, bueno, creo que ese é un exemplo de que ás veces pois, non se conta tanto coas mulleres para aportar a súa visión da ciencia e divulgala. Pola outra banda, pola banda de consumir divulgación científica, eu, no meu caso en particular, nas dúas iniciativas nas que colaboro, sí que é certo que non vemos moita disparidade. Creo que tamén se debe a que, por exemplo, en ciencia e tal, intentamos ter contido moi diverso. Sin embargo, sí que lía que compañeiros que teñen canles de divulgación máis específicas, pois máis de matemáticas, máis de física, sí que notan aí unha fenda, que ao final, pois, eu
creo que a consecuencia simplemente de algo que comentarían as compañeras de Investigar onte, que hai ese sesgo desde que somos rapazas. Entón, imos escapando das matemáticas, imos escapando das físicas, e se escapamos na idade escolar, tampouco vamos a consumir como adultos divulgación nesas materias. Sí que é certo que a parte máis biosanitaria sí que ten mellor acollida, pero a parte máis de TICs, non. E penso que é aí onde se ve un pouco a diferencia. Polas redes. Gustaríame preguntar pola súa experiencia en redes sociais. Entendo que é igual para Paula, pero, bueno, se as demais tamén de redes, creo que poderíades contestar. Lin que pode ser un territorio especialmente hostil coas mulleres divulgadoras. Pregunta se notastes isto. Eu, no meu caso, a verdade é que non. Considero-me afortunada nese aspecto, porque sí que é certo que hai outras compañeiras que sí que, coñezo casos que igual non recibiron críticas demasiado xustas, seguramente, pero eu non teño nada que dicir. Eu, a verdade, que tampouco, no meu caso. Teño unhas redes sociais, a nivel empresarial, e despois teño o aspecto, teño algunhas, non é que eu exerza unha labor moi intensa nas redes sociais, pero a pouca que exerzo, a nivel xornalístico, que quizáis sexa onde máis pudese notar algunha cousa, tampouco, personalmente, tampouco notei ninguna, nada, en ese sentido. Sí que é verdade que, ao final, aínda que de forma individual, tal vez, non sei, pola mente no que nos movamos, eu, ao final, sempre estuve nun ambiente máis universitario, onde a igualdade primaba, pero, realmente, repito, aínda que a nivel individual, ao mellor non notemos nada, é certo que na sociedade sí que se nota, e hai uns claros estereotipos e unhas formas de facer as cousas que sí que o mundo está montado para perfis masculinos, que logo, a nivel individual, eu, por exemplo, como emprendedora, non podo dicir que non conseguira financiamento por ser muller ou que me resultara máis difícil. Non, iso tampouco o vexo realmente, non me pasou personalmente, nin outras cousas tamén que o mellor poderían ser ter máis dificultade, pero sí que é certo que o ambiente é un ambiente sempre moito máis masculino que femenino, e a forma de facer as cousas tamén, a forma de conciliar determinados aspectos tamén, entón sí que se nota todo iso a nivel social. Despois, a nivel individual, cada un pode ter a súa experiencia, pero, ser muller, ser emprendedora neste caso, no meu caso, repito, como en un ambiente universitario, tuve as mesmas facilidades en ese sentido. Bueno, en mi caso, como es un perfil más artístico, yo me imagino que mi presencia en las redes sociales tiene un público ligeramente diferente que el científico, por ejemplo, pero aunque yo hago ilustración científica, es curioso que una vez comparando con otras artistas o con amigas o información que vi online, algunas ilustradoras que se dedican al área, por ejemplo, de narrativa, cuentos infantiles o algo más artístico, se puede ver en los insights, por ejemplo, de Instagram, que es la plataforma que los ilustradores creo que usan más, de tus seguidores, cuál es el porcentaje de hombres y cuál es el porcentaje de mujeres. Y en sus casos, tenían un porcentaje de seguidoras mujeres altísimo, como de 80%, 90%, 70% es por ahí. Y en cambio fui a ver el mío, curiosidad, ¿no? Y tengo casi lo mismo de hombres y mujeres que siguen este perfil de ilustración científica, un poco como está por 60% mujeres, 40% hombres. Y a mí me pareció interesante comparar, y ahora voy a tener la atención de preguntar a más personas si les pasa lo mismo. Me alegro por este resultado porque significa que hay más mujeres mirando ilustración científica y que los hombres también siguen estando interesados. O sea, en LinkedIn no sabría decir, no he tenido casos en que me haya sentido perjudicada o que no estén dando valor. Yo creo que el trabajo que voy compartiendo, la gente en general ve y reconoce el valor y cómo puede usar eso para valorar su trabajo, para potenciar su trabajo.
Pero, bueno, eso son un pouco mis conclusiones, ¿no? Pero, e ti, por exemplo, no grupo de investigación, que porcentaxe de mulleres e de homes tedes? Se nota xa en ese sentido, ainda que despois sexa un comportamento e un trato igualitario, que sí que é verdade que nas universidades, bueno, pues, en ese sentido creo que sí que vai. Pois eu, no noso caso, no meu grupo de investigación somos maioritariamente mulleres. E no meu centro tamén, pero tamén penso que é porque é un centro biomédico. Entón, bueno, sempre temos ese sesgo hacia ese lado biosanitario. Eu, por exemplo, que estou metida en organizacións de creación de empresas, asociacións de, por exemplo, pues, de startups, cousas relacionadas con emprendemento, sí que é verdade que hai moitas menos mulleres emprendedoras que homes. Eso é un feito. E, bueno, tamén é verdade que nos últimos anos tamén está cambiando bastante todo iso e mellorando un pouco esa ratio. E, bueno, eu creo que todas estas xornadas e un pouco todas as campañas de sensibilización están facendo moito por todo iso e porque haxa máis mulleres tanto na ciencia como no emprendemento. Porque é verdade que o de emprender tamén parecía sempre unha actividade máis donde os homes, bueno, parecía que o tiñan un pouco máis fácil en algúns aspectos. Pero, bueno, como digo, cada vez hai máis, pero é verdade que sigo notando que hai máis homes que mulleres, aínda hoxe, nas asociacións e, en xeral, en temas de emprendemento. Temos por aquí outra pregunta. Bueno, primero, gracias a las tres, la verdad que muy interesante. Bueno, yo, a raíz de una cosa que has comentado, de que a los científicas y a los científicos les cuesta el tema de la divulgación, ¿no? Evidentemente está la parte de dinero que tú decías, pero sí que es cierto, ¿no? Y quería un poco que comentaras esa parte, ¿no? Es decir, sigue costando, ¿no? Porque, por ejemplo, en las carreras técnicas sí que está el tema de publicar y también en las sociales, ¿no? Y eso sí que se destaca la importancia, pero luego el tema de divulgar, porque creo que es otra cosa, no tiene nada que ver los artículos, todavía sigue costando, o es desde mi poca experiencia eso, que a los científicos, incluso en la parte de lo social, no solo en las técnicas, el divulgar a la gente normal. ¿Cuál es tu experiencia desde eso? Sí, luego, sí. quería... Porque me ha resultado muy curioso la parte que has comentado de que también tenéis contacto con las y los pacientes, es decir, desde en esa parte un poco cuál es vuestra experiencia, ¿no? Porque creo que eso no es algo muy convencional o no se hace muy frecuentemente, ¿no? Es decir, cuál es ese feedback de la gente. Y ya la última, a raíz un poco de lo que comentabas tú hace nada, del tema de las universidades. Si no notáis las tres desde vuestra experiencia un poco que sigue faltando ese cambio desde la universidad, tanto en la parte de lo que hablamos sobre todo creo de un poco de esa parte que se asocia muchas veces a lo femenino, y yo creo que en esa parte es positivo del tejer redes, de ser más de cooperar y no competir, es decir, eso nos sigue faltando muchas veces en las universidades a la hora porque también eso hace crear redes y que las cosas sean más fáciles. Perdón, no campo, cando digo que na universidade hai unha igualdade de trato e que é así, o que non pasa é que é certo que hai moitos máis catedráticos que catedráticas e moitos máis, ao final, as carreiras e os postos máis altos os siguen ocupando homes. Entón, aí sí que se perde un pouco esa igualdade que había entre estudantes, entre profesores, o mellor, entre investigadores e tal. Entón, sí que creo que neso habería moito que facer, pero tamén a nivel social, porque aí realmente onde está o problema é como se xestiona a conciliación, que fai que ao final as mulleres teñan outros campos nos que tamén teñen que estar presentes e ao final van aparcando un pouco a súa carreira investigadora e tardan máis en facerse catedráticas ou directamente non se fan. Non sei, perdón, despois que non sei que preguntabas, non sei que dicías con respecto ao tema da universidade, que... Sí. Que se comenta pouco el tema do traballo en red, esa parte de máis alá do tema de estudo, el tema de traballar conjuntamente, en ese sentido, que creo que falta moitas veces en as carreras, eso non está dentro de
Sí, bueno, responde ti máis, estás máis metida agora na universidade que a min. Claro, eu non sei se na universidade en xeral, pero na investigación é certo que é un mundo hipercompetitivo. Entón, moitas veces isto tamén é complicado de levar no sentido do que igual non é o máis sano, non? Que sexa un ambiente tan competitivo. E despois outra cousa que eu penso que pasa na universidade, que era o que comentaba un pouco Maite, é certo que, claro, en realidade as figuras que teñen máis responsabilidade maioritariamente nunha universidade seguen sendo homes. Entón, é certo que eu penso que consecuencia de que fai 40 ou 45 anos as persoas que máis iban á universidade eran homes, entón esas persoas foron evolucionando un pouco na súa carreira. Obviamente hai excepcións, problemas de conciliación e todo isto que estivemos a comentar, pero ao final, como persoa que está traballando na universidade ou involucrada no mundo universitario de alguna maneira, ao final o que tes por riba da túa cabeza, a xente a que lle tes que dar sobre a que respondes, non? Son homes, sempre. Entón, o profesor da asignatura que das clase é home, o director de tese é home, o catedrático de tal é home, o director de departamento é home. Entón, penso que o mellor, penso que a universidade debería tender por que todos estes grandes estamentos da universidade tamén intentasen, de alguna maneira, ter a muller como representación. E aproveito tamén para o que me preguntaba co paciente. É certo que, claro, nós como científicos non temos un contacto co paciente como poden ter os médicos, seguramente porque tampouco tería demasiado sentido. Pero ter a oportunidade de poder falar con asociacións de pacientes, non ter unha relación estreita coa persoa que lle estou analizando o xenoma, senón en conxunto con asociacións de pacientes e todo isto, creo que nos dá un punto de riqueza no sentido de que moitas veces traballamos despersonalizando todo. É certo que ás veces é necesario, pero outras veces necesitamos entender que hai persoas detrás, que as persoas se benefician do que nós estamos facendo. E cando nós non estamos traballando nunha boa dirección ou cando as nosas hipóteses non están ben plantexadas, ao final as que sufren son as persoas que padecen unha enfermidade en concreto. Entón, bueno, serve un pouco para poñer os pés na terra e ter un pouquiño un foco e unha dirección sobre a que ir traballando. E, bueno, sempre está ben, saber que as asociacións de pacientes sempre nos dan un feedback moi positivo, moi positivo. Non recibimos crítica, recibimos apoio. Entón, bueno, eso a verdade que é unha experiencia única. Y bueno, yo regreso a la primera pregunta, ¿no? El tema de que por qué cuesta tanto invertir en la divulgación, ¿no? A ver, hablo de mi punto de vista y de la información que yo tengo, que, bueno, por un lado, la financiación es muy importante. Y con los investigadores y científicos con quien he podido hablar o a quien envié mi currículum, muchas veces la respuesta es no tenemos presupuesto para la parte de divulgación, porque si lo que nos dan para la investigación ya es poquísimo, no nos sobra. Y entonces al final hacen investigación y la investigación se queda dentro de sus pares, dentro del medio, y al final los demás no lo conocen y no tiene visibilidad. O sea, para que tengan más apoyos, más financiación, más apoyos de las instituciones, hay que dar visibilidad a los proyectos. Y entonces al final es un ciclo vicioso, ¿no? Porque si no hay visibilidad, no hay financiación. Si no hay financiación, no hay visibilidad. Y ahí damos la vuelta, ¿no? Y ese es un problema que me parece grave. Y nosotros, los divulgadores, los ilustradores, los periodistas científicos, queremos ponernos a la disposición de los investigadores para dar visibilidad a los proyectos, pero claro, sin financiación tampoco, sin presupuesto no podemos trabajar, es una pena, no podemos trabajar gratis, ¿no? Entonces, otra cosa también es que el trabajo de investigación es abrumador. Y el científico está preocupado en hacer su trabajo y no tiene ni tiempo para pensar en planear o diseñar su proyecto de divulgación. Entonces, para eso estamos aquí los periodistas científicos, los ilustradores, los divulgadores, para echar una mano en esa parte que les cuesta a ellos porque no tienen tiempo. Y nosotros estamos aquí, somos especialistas en hacer eso, entonces estamos aquí para ayudar y para unir fuerzas. Sí, sigue siendo muy difícil, pero vamos a luchar por ello, seguramente, sí.
Hola, en primeiro lugar, grazas ás tres polas vosas charlas. Eu quería facer unha pregunta máis específica cara a ti, se me permites. Bueno, en primeiro lugar, non podo evitar dicir que enhoraboa polas túas ilustracións. Muchas gracias. Pero que decir flipante pareceme quedarme moi curto. Quería dicirte porque eu sei que veño notando que dende fai xa un tempo, sobre todo nos libros de texto da educación secundaria, vai variando moito a maneira na que se presentan as mulleres en ciencia. Fai uns 15 anos directamente non se presentaban. Agora empezanse a presentar, pero vexo que sempre seguen como un apartado aparte, como engadidas, como postas, pero dun xeito como moi forzado. E noto todos estes libros que ti comentabas antes son libros específicos desto. Entón, eu quería saber que opinión tiñas ti en canto a como podería evoluir isto cara a que haxa realmente unha normalidade. Non sei se incluílo dun xeito máis homoxéneo, máis igualitario, máis normalizado, ou se consideras que hai que seguir deste xeito? Cal é a túa opinión? Gracias. Yo creo que hay que evolucionar, ciertamente. Como decía antes, no podemos negar la historia que tenemos, las cosas pasaron como pasaron y es normal que no tengamos muchos referentes femeninos de científicas como tenemos de hombres. Porque así fue, no lo podemos borrar y es importante conocerlo, porque tenemos que respetar el camino hecho por las pioneras en ese sentido, que han sufrido y han luchado mucho para sobresalir en una época en que era casi imposible, ¿no? Y entonces entiendo lo que quiere decir, que se va poniendo como en sí, pero además está aquí esta parte de la científica tal y tal. Yo creo que hay que normalizar, o sea, hay que representar más científicas, sin desrespetar a los científicos, que también han hecho su trabajo, ¿no? Pero ya van pasando años y van surgiendo aún más científicas. Ahora mismo, en la actualidad, estoy segura de que podemos tener centenas de científicas de quien hablar, que son personas que a lo mejor no todas han ganado el premio Nobel, pero se sienten felices y realizadas con la carrera que tienen. Y esto es importante transmitir a las niñas y a los niños para que vean que lo que queramos ser podemos alcanzarlo. Porque ahora toca, no podemos estar más. Hay que cerrar este hueco, ¿no? Entonces, creo que es nuestra misión y nuestro deber representar, si no podemos representar muchas científicas del pasado, pues representarlas de ahora, ¿no? ¿Por qué no? O sea, si las hay muchísimas. Entonces, creo que el camino va por ahí, para un equilibrio de representación y de protagonismo, sí. Ben, se non hai ningunha outra cuestión, que creo que non, damoslle as grazas a Maite, a Isa e a Paula e, bueno, tamén moitos parabéns polo voso traballo, polas vosas iniciativas, por facer aínda un sobreesforzo, non, en participar en outro tipo de divulgación, outro tipo de xornadas, de traballos, non, que complementan un pouco todo o que xa facedes no día a día, que é moitísimo, non? Darvos as grazas e agardo que nos atopemos en outros espazos como este. E grazas tamén a todos vos pola asistencia e a todas vos e as persoas que tamén nos estaban seguindo polas diferentes redes e polos diferentes canales de YouTube. Grazas. Muchas gracias. Y os espero en la tarde. Os espero en la tarde. Todos que tengan ganas de dibujar, vamos a pasar aquí un buen rato. De eso, perdoa, Isa, esquecín, pero pola tarde temos un obradoiro de ilustración ás 4:30, no que Isa nos vai guiar a través da ruta das camelias do Pazo de Mariñán, que antes falou Maite desa ruta, non? Non hai prazas dispoñíveis, están todas ocupadas, pero seguro que algúns de vos igual estades anotados. En todo caso, ás 4:30, pois poderemos observar un poquinho máis con detenimento o traballo de Isa Loureiro. Gracias. Gracias.